venía el cuarto. ¡Vamos! ¡Gol de Padín! ¡Gol de Padín! Pois eu comecei no Catoira cando era xa moi pequeno, que meu pai era adestrador, xoguei desde os 3 anos hasta os 9 no Catoira con meus amigos cerca da casa, porque estudiaba ali, e aos 9 recibí a chamada do Dépor. Aos 9 anos marchei para o Dépor, desde os 9 anos hasta os 19, hasta o último ano de Fabril, estuve ali, e a verdad que moi ben. Marchei do Fabril para o Ourense, do Ourense marchei para Pontevedra B, Pontevedra B o ano pasado no Polvorín, e este ano no Ourense. Sí, a verdade é que sí. A verdade é que ese ano foi un ano espectacular, só perdemos 2 partidos en todo o ano, pero a temporada empezou, fomos a Lugo, xogamos o primer partido e 3-0 perdemos. E o problema foi que estábamos en plan, isto non pode pasar, e de repente xogamos todo o ano e ganamos todos os partidos, quedamos campeóns da División do Honor daqui, fomos a Las Palmas a xogar con Las Palmas, que estaba Moleiro, tiña un equipazo. Ganamos, e a fase final foi en Marbella, que nos tocou o Madrid en semifinales, que ganamos 1-0 con gol ao balón parado, e a final foi contra o Barça, que ganamos 4-2. A verdad que nadie creía, éramos o Dépor, estando o Barça, o Madrid e todos estes equipos por ali, foi algo inesperado. O ano seguinte, cando xogamos a Liga League en Riazor, diante de 10.000, 15.000 persoas, a verdad que foi increíble. En Pasarón, a verdad que debutín, aparte cuadroume debutar o mismo día do ano, do mes que meu pai, cando debutara fai 18 anos, pois foi algo único, increíble, e a verdad que a afición moi ben en Pasarón e o campo é un espectáculo. Os rivais, pois, por exemplo, xogamos un partido, é verdad que o Pontevedra tiña moita superioridade respecto aos rivais, e segunda ref, a verdad que é bastante ben, xa físicamente, de calidade, como pareceu a terceira, simplemente que a xente pensa moito máis rápido. E despois, en cambio, en Lugo, en primeira ref, en calidade, pareceme, iso depende dos xogadores, pareceme igual ou parecido, no que máis notei a diferencia de botar en Lugo foi o físico. Os xogadores en primeira ref xa están físicamente moi fuertes. A verdade, decido ir para o Estradense porque o proxecto que xa vi o ano pasado encantoume, pola forma de xogar, e todo, teño amigos que xogaron aquí, dixeronme que viñera, que a afición e a xente son geniales, estuve falando con Míster, con Manuti, e a verdad que me convenceu pola forma de xogar, pola súa forma que ten de pensar no fútbol, e creo que é unha boa experiencia.